O seguinte poema leva por título un verso do poeta irlandés Yeats, que Red Rose, Proud Rose, Set Rose. Coñecín algúns homes que levaron a bandeira vermella cando era pecado e fermosa como a vaga do acibro. Eu mesmo tiven unha nas mans, unha bandeira vermella cando era pecado e fermosa como o bico da cegoña. Oín decir que hai homes en Calcuta e Soweto que aínda levan bandeiras vermellas, fermosas como camelias nos dentes. Mais eu hoxe non quería falarvos da orgullosa, vermella e triste bandeira que quenceu as mans dos que estaban debaixo, pecado e fermosa como a lapa do carbón. Só quería falar da vaga do cibro, do bico da cegoña, da camelia entre os dentes, da lapa do carbón e da orgullosa, vermella e triste rosa do irlandés.